Proxectos libres de IA, EuroLLM, liderando a IA de código aberto en Europa. Co lanzamento dos seus primeiros modelos de linguaxe extensa ou LLM, o proxecto EuroLLM pretende ofrecer un modelo multilingüe e multimodal competitivo para os 24 idiomas oficiais europeos. Os primeiros modelos de EuroLLM teñen como obxectivo proporcionar aos usuarios europeos un LLM competitivo que poida recibir indicacións e xerar texto en todos os idiomas oficiais europeos. Os LLMs establecidos adoitan centrarse no inglés e noutros poucos idiomas amplamente falados. En cambio, EuroLLM propón unha solución enfocada a unha ampla variedade de linguas faladas. Para crear capacidades multilingües e multimodais, EuroLLM adestrou o seu modelo cun amplo conxunto de datos que inclúe 4 billóns de tokens, representando diferentes fontes de datos e todos os idiomas considerados. O EuroLLM 1.7b Instruct destacou especialmente o superar o rendemento de Gemini 2b, o modelo aberto de Google baseado na mesma investigación que os seus modelos Gemini. EuroLLM é un proxecto cofinanciado pola Unión Europea e conformado por un consorcio de 9 socios, incluindo universidades europeas de prestixio, laboratorios técnicos de investigación establecidos e empresas especializadas en traducción con IA. O proxecto tamén está vinculado á Empresa Común Europea de Computación de Alto Rendemento, formando parte dun obxectivo estratéxico máis amplo, crear un ecosistema de IA europeo competitivo e innovador. Coa publicación dos seus modelos baixo unha licencia de código aberto que inclúe pesos abertos, o proxecto ten o potencial de fomentar a innovación europea no ámbito da inteligencia artificial de código aberto. Presentándose como un proxecto de código aberto e pesos abertos, os modelos de EuroLLM foron publicados en Hugging Face tras o seu lanzamento. A decisión de abrir os modelos proporciona unha base para un desenvolvemento innovador posterior e demostra como as infraestructuras de supercomputación da UE poden ser utilizadas para impulsar a innovación aberta.